Bos días, vamos a dar comenzo á sesión extraordinaria deste Concello, hoxe día 14 de xuño. A orden do día temos un único asunto, que é a aprobación da acta da sesión anterior, sesión ordinaria que se celebrou o 24 de maio de 2023, sendo a acta número 7. As actas acompañáronse coa documentación, entonces vou a pasar o turno ao señor Carlos Turnes, se ten algo que comentar respecto da acta. Respecto a acta non, pero bueno, gostaria cuidar este último pleno da legislatura para darlle gracias a todo o mundo que nos botou unha man estes anos, especialmente aos meus tres compañeiros, a Chama, a Blanca e a Jéssica, así como a familia, e a todo o mundo que nos estuvo arroupando un poquinho para que este viaxe fora un poquinho mellor. Bueno, aproveitar este pleno simplemente para iso. Nada máis que dicir. Señora Cristina Fajimo, nada que dicir? Non, nada que dicir. Moitas gracias. Bueno, realmente aquí que tenemos é a aprobación da sesión ordinaria, da acta da sesión ordinaria, entonces é o que se trae no orden do día, para desta forma que quede rematada esta legislatura que termina pois, o día 17 o próximo sábado con novo pleno de investidura. Simplemente... Está bom. Está. Sí. Pois iso, desta forma queda aprobada esta, bueno, vamos a someter a votación a esta acta, desta forma cerrase un ciclo de goberno natural en donde se empezará outro ciclo. Un saludo de parte de meus compañeros, por parte nosa, gracias aos veciños por confiar con nos estes dous anos, suerte para todos. Vamos a votar, polo tanto, entonces, a aprobación desta acta, en donde é a acta número 7, e desta forma queda cerrada a legislatura completa. Votos a favor. Votos en contra e abstencións. Moi ben, pois desta forma damos terminado o pleno de hoxe. Bo día.